Non estamos a falar xa dun desleixo da Xunta de Galicia en materia de benestar, en materia de dependencia. O que estamos a falar é dunha política proactiva que é diferente na destrución dos dereitos sociais conqueridos, dos escasos servizos públicos, é unha política proactiva no desprezo cara a vida e o sufrimento de moitas galegas e galegos. Non hai lugar a outra lectura, lectura que se corrobora tamén cos orzamentos de 2015, novamente recortes orzamentarios, como xa denunciamos na Comisión de Facenda e voltaremos a facer esta semana nas continuas, nas seguintes comisións de Facenda de debate deses orzamentos. Como tamén llevamos denunciado xa aquí no pleno da Cámara o desprezo e sufrimento que supoñen estas cartas, esas 40.000 cartas que o Goberno do Partido Popular asinou e enviou ás persoas dependentes para retirarles a prestación ou reducirle grande porcentaxe da mesma. O peor non sei se é a medida en sí, terrible, senón tamén a justificación que deu da mesma o Goberno, que máis que justificar deixou en evidencia as carencias argumentais de quen recurta as persoas máis febles. Estamos a falar de persoas que xa teñen abondosa problemática cunhas prestacións xa de por sí cativas que non chegan na maioría dos casos para cubrir a totalidade das atencións que precisan, que ademais en moitos casos conviven en unidades familiares con problemas económicos. Tampouco se nos pode escapar que moitas das familias son as que se están a facer cargo do cuidado destas persoas. E es que ademais, ustedes les impoñen repagos en múltiples aspectos, como poden ser, por exemplo, os debatimos aquí moitas ocasións, a farmacia e as medicacións extraídas tamén dese catálogo farmacéutico fai máis de 2 anos, que carecen de axudas en moitos casos para adaptar os seus fogares. E ademais, que desgraciadamente, son unha minoría entre as persoas dependentes, porque esas persoas que teñen axuda son desgraciadamente minoría. Non se están a conceder as axudas pertinentes. Fíxense, señorías, que cando segundo aos datos de outubro de 2014 do propio Inserso, 79.586 persoas con ditame positivo, de esas, só 38.348 cobran alguna prestación. Que cada último ano o número de persoas dependentes con axudas públicas descendeu un 6%, 2.260 persoas menos, segundo os datos do Inserso. E, sin embargo, o señor Feijó nos dixo aquí que ían aumentar en 2.000 as persoas que cobrasen a prestación ou paguita, segundo a señora Mato. Isto a costa dos recortes nos importes das mesmas. É dicir, non só van a verse reducidas as prestacións, senón que ademais teremos menos persoas que poidan percibir esas prestacións. Evidente, si hai 2.260 persoas menos e queres aumentar en 2.000, a conta sae negativa. Unha xestión nefasta da Consellería de Benestar. Prácticamente quedan sen aplicación os dereitos recoñecidos na Lei de Autonomía 39/2006, o que chegou a aplicarse quedou prácticamente desmantelado cos seus recortes. Quedou desmantelado cos sucesivos recortes orzamentarios, coa decisión de que as persoas cuidadoras, por exemplo, na súa maior parte, mulleres, non poidan cotizar, pero ao mesmo tempo, pois, paralelamente, sen crear plazas de atención públicas. Eu comentaba antes a diferencia entre as persoas un ditame positivo e aquelas que teñen algunha prestación. Pero é que ademais, segundo o ditame do Observatorio de Dependencia da Asociación Estatal de Directores e Directores de Servicios Sociais, temos en Galicia 18.000 persoas que teñen xa o grado de dependencia recoñecido, que xa finalizaron todos os trámites para o seu recoñecemento e a pesar disso non perciben todavía ninguna axuda nin prestación, como denunciou o propio Valedor do Pobo, que fixo referencia a que as persoas desgraciadamente están morrendo antes de que lles sexan concedidas esas prestacións. El mesmo denuncia que non están sendo efectivos claramente eses dereitos que recoñece a Lei 39/2006. A media estatal de persoas con dereitos recoñecidos en prestación é dun 20%, bastante elevada, pero que en Galicia esa porcentaxe é dun 31,5%, é dicir, moito peor que na media do Estado. E eu pregúntome, entón, de que presume o Goberno cando sae aquí dicindo que
ten uns orzamentos que son moi sociais. E a concesión de graos de dependencia 3, é dicir, de grandes dependentes, descendeu un 6% na media do Estado. Xa dixemos aquí en algunha ocasión. E un 10% en Galicia. É dicir, temos un grave problema e ademais ese problema é todavía máis grave se falamos de Galicia. Cando pensades de ter unha poboación no noso país moito máis envellecida, visto ten no defendido, perdón, en moitas ocasións o Partido Popular para justificar moitas das súas políticas cando fala de demografía, a pesar disso, a media de persoas beneficiarias sobre a poboación total é inferior á media do Estado. É dicir, a pesar de ter máis poboación maior e máis poboación dependente que na media do Estado, resulta que se conceden menos prestacións. Un 1,27% fronte a media de 1,6% do Estado. Eu pregúntome, despois, con que solvencia poden vir aquí a defender as súas políticas en materia de benestar. Porque, ademais, coa revisión da espía, moitas persoas corren o risco, como xa denunciamos tamén aquí, tamén en comisión, de ter que abandonar os centros residenciais ou centros de día por non ter cartos para pagar, porque non hai centros públicos, e temos, ademais, máis de 8.000 persoas agarrando prazas nos centros residenciais. Unha política de absoluto desprezo, polo tanto, polos servizos sociais. Cando segundo mesmo o mesmo informe do observatorio indícase que o investimento público en Galicia é de 90 euros por habitante e ano, inferior aos xa cativos 109,6 euros da media estatal. Pero despois aquí temos que soportar que se fale deses terribles orzamentos e tamén dos dos anos anteriores, porque algo que se repite como os máis sociais da historia. Señorías, non caben interpretacións diferentes aos datos. Menos investimento, menos persoas recoñecidas como grandes dependentes, menos prestacións públicas, máis listas de espera, copagos, centros privados e agora tamén ese recorte das prestacións. Recortes para os de sempre e as de sempre, cando a débeda pública é enormemente abultada e non precisamente para soster a necesidade de servizos públicos, non precisamente para soster os dereitos sociais. E recorte nas prestacións cando, como acaba de explicar o compañeiro Moncho ou esta mañán a compañeira Yolanda, que cargos da Consellería de Traballo e Benestar semella que actuaban e participaban desa trama corrupta, desa trama Z, mentre a Xunta estaba ocupada neses mesteres, mentre a sombra da corrupción planea de seguido sobre este goberno, a xente ten que sufrir esas restriccións, esas penurias as que se lle condean coas súas nefastas políticas sociais e cos seus recortes económicos. É francamente indecente. Se todavía albergan vostedes algo de humanidade, consideren o sufrimento aos que están a someter as persoas dependentes e as súas familias e voten, polo tanto, a favor de cancelar estas modificacións das vías.